mala fada te fade. Ese dito que é como unha maldición. Quería falar, xa que me puxen ca saudade, eu hai moito tempo que teño unha intuición. É que fado e fada, as palabras teñen orixe celta. Así, por qué? Pois porque é unha intuición miña. Sí, búscase a etimoloxía, pois o lóxico, búscase no latín e todo cadra. Pero resulta que no gaélico existe tamén a palabra fado. E hai unha forma de comezar as historias que é fadó, ou fadó. Hai moito tempo. E fado no gaélico fala da espera. Por exemplo, da longa espera. E teñen unha palabra que é fadalat. Fadalat tamén sería esa longa espera. Fala da morriña, fala da saudade tamén. Leva implícito o tempo, é o de sempre, como que son palabras que teñen moito contido emocional e teñen a súa complicación para definir. Fado, antes de ser a música, en Portugal, aparece a palabra escrita e fala do destino, o destino. En Galicia, fada. Hai 3 anos ou así, eu participei nun seminario sobre Eduardo Pondal. O primeiro seminario no que participei eran as fadas en Pondal. E ali había xente que non é random de pacotilla e eu quixen soltar o que eu opino das fadas en Pondal. E a todo mundo lle pareceu unha curiosidade. E quedou aí. Teño a miña lectura de que esas fadas teñen que ver con mala fada te fade. E Pondal diferencias das meigas, é dicir, fala dun fado en positivo. E teñen nomes de lugares e tal. Está a fada Bergantiños, que eu nese seminario plantexo. Para min a fada Bergantiños fala do destino común das persoas de Bergantiños, como a do que temos en común. Isto, agora que avancei un pouco máis, vendo o tema en Escocia e Irlanda, eles refírense ás pequenas comunidades. A filosofía escocesa fala da importancia das pequenas comunidades, que é onde aprendemos a saber quen somos, nesa simpatía que non é ser simpática cos demais, que é o que a min me cadra ca saudade de Ramón Piñeiro. Coñecerme eu, no máis íntimo. Mas el describe o amor sempre como a prolongación de ti noutra persoa, cando é familia, a visión de ti a través de outra persoa. E aí entraría xa a saudade como a base filosófica común, que eu agora vexo certa conexión cos outros povos celtas. Bueno, eu creo que se vai entendendo. Pondal. Para min, a fada Bergantiños é unha fada que ten que ver co que temos en común en Bergantiños. A tradición máis de Castelao, a nosa eternidade nesas pequenos comunidades de persoas. Daquela, hoxe volvín a ler ese poema onde fala da fada Bergantiños. Xa con esta nova visión, porque era algo que eu sentía intuitivamente ao ler a poesía. O poema no que el fala da fada Bergantiños é así como que atopa un cadáver e fai como unha especie de oda a ese cadáver, sen coñecelo, tal. E hai un momento no que entra a fada, e daquela di: "Esto, ao pasar, oíra a boa Bergantiños, fada xentil, jarrida, dos pasos fuxitivos. Di, cando xemendo sai da súa furoca, ao noto destino, encantando co son ao camiñante, estas palabras dixo: este daqui contempras
aos corvos ofrecido, aí entran os corvos, tamén como o malfado, non? Que teñen os corvos, e daquela a fada Bergantiños di: non foi vagamundo, nin un vulgar asasino, por máis que a intonsa barba e o ademán esquivo amostren a rudeza do seu longo camiño. O camiño, para min, do que aquí fala, é o seu camiño da vida. Este que morre, aínda que ti o ves con esa barba, iso amosa o seu camiño. E daquela fala da patria que lle deu un trato indigno. E aquí Pondal amosa como unha carraxe cara o propio pobo e amosa na voz da fada Bergantiños, dese noso fado común. Fala de que é máis un bardo a quen dera a patria trato indigno, e a quen os propios seus deran duro martirio, escuros ignorantes da luz deste divino. Certo, non lle cenguiran rosas nin brandos lirios, máis punzante coroa só de feros espiños. Esta é a cousa aquí, que eu vexo a carraxe cara ao propio pobo, cara á propia Galicia, non? Así tratan os povos en baixezas sumidos, cando rudos ignoran os seus grandes destinos, a aqueles que lle ensinan esforzados os gloriosos camiños. Raza, máis abaixo, raza escura galaica, de rústicos instintos, que inxusta sacrificas os teus mellores fillos. E aquí aínda di sobre a raza galaica: ai de ti, dura raza de proceder esquivo, ai de ti que así tratas teus profetas divinos. A quen ti, necia, debes saír do oscuro olvido, dura raza, senón a estes videntes, nobres e peregrinos? Aí está a fada. E a fada Bergantiños, como ese destino que habíamos ter, non? Máis brillante, narra como a propia raza galaica condena aos seus mellores fillos ese camiño tan duro. É o camiño da vida dunha persoa pois que era, digamos, o propio Pondal, non? Desde esa autodenominación de bardo, que eu sempre creo que el quería trascender desa forma, podía mesmo ver como se despreza as persoas, esa creación propia, mesmo desde o noso fado, porque para min sí que as fadas, e díxeno aquel día, a todo mundo lle pareceu curioso, deixa que random de pacotilla que saberá ela. Pero esta é a miña intuición. E ademais, conéctame ca idea que se buscamos, que eu non o podo facer, evidentemente que teño que virar a vida, non podo estar investigando, se buscáramos en textos gaélicos, en textos máis antigos, galego-portugueses, poderíamos conectar as palabras fado con esa orixe celta. Mais que, evidentemente, non podemos atopalo, podemos chegar a unha hipótese pois de que hai a carga emocional da palabra fada e fado. E logo, ademais, atribúeselle, e aí Ramón Piñeiro tamén fala, non, a música, a saudade, a nosa lírica, como a filosofía. E logo úsase para o fado, para esa música, esa lírica portuguesa que conta, que mesmo me conectaba cos poemas en galés, que teñen certa similitude cos Lusíadas, sí, de Camões, esas historias de aventura, sí, esas odas a nós mesmas,
é curioso. Pero a min gústame a miña intuición. Xa sei que non val de nada, pero val para pensar sobre nós. E val para pensar sobre esa base filosófica nosa na saudade e continuar a cara atrás co mundo celta. Válenos para dialogar con Escocia, con Irlanda, e desde aí internacionalizar, é dicir, o noso pensamento está moi conectado. Todo isto según eu, estaría moi conectado con Escocia, e Irlanda, non? Cos povos celtas, que eles xa estaban conectados en pensamento, que as súas escolas filosóficas xa dialogaban con Europa. Que de logo eu atopo como tamén Castelao me dialoga con Gadamer e todo isto.